adelante, con justicia. Non nos queda máis que organizarnos dende abaixo para que se escoite ben forte as nosas voces de denuncia e as nosas alternativas transformadoras. Por iso, a Asamblea de Movimientos Sociais de Vigo decidiu sair á rúa para denunciar públicamente a actual situación e, sobre todo, para exixir unha resposta inmediata e xusta das administracións local e autonómica. Este alcalde que hoxe pon gaiteiros, pon toda a seguridade posible para que estos multimillonarios, que son multimillonarios porque hai fame, moita fame en prácticamente todos os povos do mundo. Pois a este é o que o alcalde lle está presentando hoxe a súa pleitesía. E hoxe podía poñerse de rodillas diante das escalinatas destos barcos de tanta riqueza e entregarlle un bando aos cidadáns que veñen de fora para decirlle: esta ciudad está moi fermosa para vos. E para eso, entre outras cousas, temos votado aos usuarios do programa Xeos do Casco Vello da Rúa El Duallen para unha zona semi-industrial, para cando veñades non vexades a pobreza, que sí existe, pero que cada día non la ocultan máis. O alcalde estos días está afanado en negociar como un auténtico mafioso os cartos para Baleidos. Por que o fai? Porque eso dá votos. O color celeste non é ni siquiera do Celta. O color celeste é de todas as cidadáns, señan pobres, ricos ou medianos. Pero este alcalde solo está mirando para ese lado. Abel Caballero cada día é menos alcalde e máis emperador.